é diferente, sabes que anduvemos polo mundo, é sempre... Eu metín en Suiza en 13 anos, e despois vi me metín por miña 17, traballando sempre, entonces, sabes, é outro ritmo, a miña xertiña non... Moito aquí dentro non sabe nin que ir a Coruña, que é triste. A ver, pecho que hai. Diciendo, xa temos todo aquí para que vamos a dar. Sempre pensamos que aquí todo se queda, se podes, vive a vida, caralho. Eu non lle quito nada, eu se quero salir un fin de semana por aí, algo e non... Eu teño 2 fillos, pero están independentes ou maiores de edad. Levo 24 anos viúda, vivo, caralho, mira, disfruto da vida. Pero por eso, yo no tengo familia, no tengo nada de tal. Yo ahora paso a ver... Disfruta mentres que eres novo, pois. Os meus primos e tal non dan señales de vida. Bueno. Van levar unha merda, porque non gastar non se puede...